Ose, arrancamos concurso, Pili, arrancamos competición en xuntos. Que comeros que con un boi. Oi, mira que guapo, Pili. Pois é mono, É que ese é o noso primeiro candidato. Que guapiño é, nena. Moi Mira que guapo. cariña. Mira que cariña, que mira. mirada a cámara. Total. Ele é o primeiro candidato a Mr. Boy. De seguido coñeceremos máis detalles sobre ele. Brava Rocío Padín, que hoxe ten unha misión moi especial no programa, Pili. Botar patacas. Bueno, non o sei. Ela hoxe ten que presentarnos a nova sección do programa, o reto de xuntos. Ajá. En fin, sí, vai a botar patacas, pero eu non sei o que fará. Logo non lo explicará. Que non lo explique, porque non nos chame, que estamos moi ben aquí. Sí, esto do reto de xuntos, saberemos o que nos traes. Como está? Moi boa tarde, Pili. Que tal, Rocío? Moi boa tarde, querido público. Que guapa te ves hoxe, Pili. Bueno, a ocasión, Rocío. Bueno, a ver, nos vimos vestidas, a ver se temos sorte, e funciona a máquina do tempo de xuntos. Pero a ver onde nos vas a mandar, a ver se vamos a ver dinosaurios. A mí eso non me gusta, Non, Pilimos aí. A donde? Algo mellor, a década dos 60. Esa encántame. Década dos 60, finais dos 60, principios dos 70. Bueno. Eses anos maravillosos de guateque, de cambio, de alegría. Hoxe vai ser un programa, Pili, con moitas sorpresas. Por suposto, como sempre. Estamos, pois, Pili, eu, como sempre, tan ben acompañadas polos grandes, claro que sí. Carmen Amado, Manolo Botana, Belén Puide, Gabri Fuentes. Que hoxe digo unha cousa, Pili, coa soalleira que fai, estar aí a ver que fai antes sí, o rezo. co caloriño que fai, estar aí ao soliño, pero bueno. Pero bueno, é divertido, eu estou expectante a ver que pasa, a ver. Pili, non vos pasa agora isto de ir ao súper e que non chegan os cartos para nada, Non, Pili? hombre, antes ibas con 5.000 pesetas e traías, de todo. Agora me levas 50 euros e non traes nada. É verdad. Sí, e ademais en todo, porque tanto as cousas así, pois, de marca branca, como de marcas ao mellor que teóricamente suelen ter máis prezos, o sea, é en todo. Eu creo que tamén a nós coincidiunos moi mal, porque xusto que comezamos a traballar e a vivir só, o sea, a facer a compra, hai que pues facer equilibrios aí para... Sí. Pois así tamén sabedes o que valen as cousas. Home, Pili, non nos deixes tranquilos, Que vos son os netos do Rosal, que maravilla, o mellor é que ímolos a volver a ter esta tarde no programa, pois dignos gañadores do noso concurso. Totalmente, cada semana supéranse, sí señor. Por certo, imos asomarnos aí ao backstage porque temos xa listos e preparados os concursantes desta tarde, desa nosa semifinal semanal. Hola. A ver, bueno, pues con que nos sorprende no noso concurso esta tarde, Piliña? Eu estou preocupada, Rocío. Por que, Pili? Non me Porque o digas iso. comité a semana pasada estaba de boas, pero estará gustando o programa de hoxe, non o sei. Xa, é verdad. Teme así un pouco en tensión, sabes? Sí, a min o do teléfono estrésame A min moito, tamén, Pili. a ver que pasa. Bueno, e sabedes o que estaba pensando dende o inicio do programa? A ver. Que guai sería isto de poder ter unha máquina do tempo para viaxar o pasado, futuro, A mí onde nos pete, verdade? ser unha grupi dos 60, eu teño ese soño, a ver se podo, non sei, non podemos facer nada. É que os 60 era unha época maravillosa, porque eran uns anos onde todo estaba por facer, onde o mundo era, pois, ese lugar a descubrir.
Por favor, Piliña, porque é que, a ver, volvemos do viaxe do tempo a medias, porque estamos como nun guateque, Totalmente, ¿no? un guateque. Mira que Bueno, guateque mira de tenemos para sacado. aí, qué bonito vervos bailar, Carmela, Manolo. Eu non sei, claro, antes directamente se querías ligar con alguén, pedíaslle para bailar, Carmela. Sí, claro. No. Como que no? Ai, nos no. Nos íbamos a bailar xuntiñas dúas chicas e veña unha parexa de chicos a quitábanos a bailar. Se nos gustaban, bien. Se non nos gustaban, dicíamoslle que no. Pero por eso se iba a pedir a bailar. Pidíanos eles. Claro. Aquela era O sea, lo que estou o poder dicindo. absoluto das mulleres. Sí, Totalmente. Te ibas todo Ai. entusiasmado, habría aí unha rapaza que gustaba, iba a salir. Hola, bailamos. Manolo, No. dixeron moitos No. veces que non. Pero Así de veces. No Veces, mo creo, no mo creo. Decía che non, afundido totalmente. Unha miseria. Pero os máis guapos sempre tiñan menos suerte. Pois non o sei. non o sei, Te non o pasaba sei. igual. Pero é que aquelo era un cambio social. O guateque marcou un cambio nas relacións entre a xente nova. Pero mira, Botane, se non sabías bailar, como sacabas a rapaza? Aprendías. Ti facías así. Aprendías. O importante era agarrar. Lo importante era agarrar. En os guateques comenzou o twist. Sí. O twist era bailábase solto, entón cada un podía bailar como quixera. O rock and roll, bueno, aí xa o rock and roll había que saber bailar un Claro, aí xa pouquiño, está non? máis complicado. Pero amañábase, todo amañábase. Claro, Ahora, lígase bailando. Sí, eu diría que sí, pero menos. Non é esa cultura de que o baile xa tiña como un ritual, xa era parte dun ritual, xa era como, bueno, se vos sacas a bailar unha rapaza ou un rapaz, era precisamente porque tiñas un interés. Agora creo que bailamos un pouco, bueno, pues para pasarlo Eu ben. creo que lígase máis agora nas portas das discotecas, creo sí, a miña E detrás dos experiencia. balados tamén. Dixo cho eu, nas verbenas que cho conte Pili. Sí, debaixo do palco Bueno, todo. debaixo do parque detrás dos balados. Era curioso porque sempre se facía na casa dun amigo, non? Xuntábamos unha pandilla, 10, 12 amigos, bueno, na túa casa, vale? E preparábamos o famoso CAP. Todo o mundo ten que saber o que era o CAP. O CAP era un invento inglés, pero que veo aquí tamén, que era nunha cunca moi grande, facíase un refresco, pero levaba champán, ginebra, zume de laranxa e tal. Entón, dábamoslle de beber, bebíamos todos, non? E ao final acababan trallas, todos os rapaces e as rapazas que non bebían, porque non bebían do CAP. Misterio toda a vida. E ademais era unha época na que, a pesar das campañas do franquismo que decían o contrario, había moita escaseza económica no día a día. Sobre todo aquí en Galicia, eran uns anos... A xente emigraba, claro. A xente marchaba. A xente íase. Ti tiñas na casa porquiños? Sí, nosotros tiñamos porcos, sacábamos o porco, e había que salar todo porque non había neveras. Entonces salábamos, non sabes? Entonces, mira, botámoslle un pouco repolo, ese tauciño e o chorizo hai que cortalo en rodajiñas que non tocaba un a cada un. Claro, habería que compartir con irmáns, curmáns e con quen tocase, Con toda non? a familia, efectivamente. Entonces ahora vamos a facer a comida e empezamos cando queiredes. Chegan Cando ti queiras. a merenda. Que saquen Sacase folliña, la rica, boli e que vayan apuntando, Na non? juventud, folliña e boli, porque así que morramos as abueliñas que hai, a xente nova non se xunta nunca máis a comer. As familias comprarán pizza, a mellor unha pizza de vez en cando, pero nada máis, non hai máis nada. Que vos digo eu, porque sei, non por experiencia. Home, a experiencia é un grado, e ti tes moita, non? Moita experiencia, moitos anos encima. Grandes, Tania Rubén, que temazo. Bueno, sus diablos. absolutamente. Eu son fan de Magda Pili, cada día máis. Eu tamén, sabes que tiña iliada na quedémola aquí cociña. con locura, pero na casa de Manda había riqueza, porque daquela eu recordo por miña abuela en paz descanse que me decía que para comer un chourizo rocío, pois que solo era aqueles días especiales, que non comía moito bolo de pote, eso sí, se comía moito caldiño,
pero de fabas e de verdura non había A xente moito da que aldea meter. facía matanza, pero realmente para vender aos Para ricos. vendela, claro está. Eles o millor collían un trociño. Claro, porque... Esto esa era así, palabra- botana. Perdóname, esa palabra de un bistec. Bistec era unha cousa que tal, e dicían que se parecía aos 600, que tamén é da época, o coche aos 600. E parecíase porque era para 5 e con nervio. ¡Qué valientes! Muy valientes, porque ainda por encima marcharon para un país donde tuvieron que aprender o idioma, como é o inglés. Non foron para un país latino, sino Sí, aprenderon o idioma de admirar. dese país. Claro, Pero hai unha con cousa las que, gracias. miramos, levaron o noso idioma Tamén, a Estados tamén, Unidos, por suposto. Trouxeron o seu idioma para aquí. e Alemania, Francia, Suiza, Sí. claro. Sí, A nosa lingua tamén foi, Que ven dali do inglés. Hai moitas expresións que teñen moito en palmeiro, de ir a todo full speed, que ven de ir a full speed, ir a toda velocidade, que trouxeron da migración galega en América, palabras que agora usamos como cake e todo ese tipo de cousas. Impactante, Belén, que che pareceron Pasada. estas historias? Eu estaba abraiada, o sea, que valente tes que ser para marchar E deixar aquí os e fillos. deixar aquí os Buah, fillos. Eu tamén. intento poñerme na súa pele e que é moi difícil verme, entendo que pois vivimos, eu vivo grazas a Deus nunha situación diferente, pero intento poñerme na súa pele, me pareceme tan complicado e tan digno de admirar. Pili, ti o que fixeron moitas elas. veces cantas para toda esta xente que Uf. se foi, como é esa xente, como é ese momento de reencontrarte con esa eles? xente recíbete cun cariño, Rocío, algo fora de serie. Empezanlle cando xa, porque eu suelo empezar con airiños aires, e velos a todos xa cas lágrimas nos ollos, dache unha emoción, ademais son tan agradecidos, bueno, non sei como explicarche, porque fanche sentir tan ben, que eu daqui quero mandarlle a todos un bico enorme. ¡Mua! Claro que si sumámonos a ese bico de Pili, porque ademais son moitas as persoas que siguen esta canle a Televisión de Galicia aí ao outro lado do Atlántico. Espectacular sempre a nosa Belén, que fantástica Belén. canción, botana. Estábame poniéndoseme o pel de galiña escoitando esta canción e as imaxes que estaba dispoñendo aí. Preciosa. Sí. Esa conxunción das dúas cousas, mira, que estaba moi emocionado, Que ben, que ben. porque era xente nosa, esa xente que está aí falabades, e xa curto, falabades de que marchaba unha muller e deixaba os fillos, pero cando marchaba o home e deixaba a muller cos fillos, moitos morreron de fame, o sea, non quero alarmar, moita xente morreu de fame, nenos, porque non había maneira de era unha saír. época que sí, Oh, moito horrible, guante, que de moita fame. festa, pero eso sucedía e que os galegos e as galegas sabémolo ben. E digo unha cousa, Pili, a mí o que me extraña é que nun programa como de hoxe, con tanta emoción e tan a flor de pel, Garabanciña non se Cala a boca, Rocío, non lo digas tan alto, muller. Hijo, está dormindo así hasta de xa está. Es que ti tamén provocando, Rocío. Está tranquila, Pili, xa está. Claro. Que che pareces esa que non está Garabanciña? Sí, así sí. Se botas uns garabados, un garabazo non, un xamón. Ai, sí, muller, sí, déxame ir antes de que veña. Antes de que non te veña. lea a cabeza. Porque senón non a deixa. É que senón non a deixa. É que Pili escoita xamón e piel. Eu xa co xamón. Hola, Rubén. Hola, cariño. É que ademais fai moitísimo tempo que non damos o xamón, o xamón temos que dalo. E vamos a aproveitar hoxe que non está Garbanciña para aquí de hoxe momento. o regalamos, Debe estar dormindo hombre. siesta, deixa quedar para un día que estamos tranquilos aquí neste programa. Bueno, xa sabe como vai o noso concurso, verdad? Nós facemos unha chamada ao azar, eu fago a pregunta, para que son os puntos? Para o xamón de Xuntos. Eu que me teñen que contestar, para que son os puntos? Para o xamón de Xuntos. Estea moi atento que levan este maravilloso xamón para a casa. Vamos ca primeira chamada da tarde. Ai, Rubén, a ver si temos suerte hoxe. que estén atentos na casa tamén. Claro, por Dios. Bueno, eu un cachiño xa lle metí, son horas. A ver si temos liña. 5 tonos. Primeiro tono. Segundo tono. Ai, este vai na praia, co día que está non me extraña. E podemos volver a chamar se non collen ou non? A outro. Sí? Veña. 4. Un tono máis. Oh. Pero a ver, Pili, temos que regalar o xamón. Temos que regalar Chamamos o outra xamón. vez, podemos chamar outra vez. No, pero chamamos a outro número, hombre. Vale, Este veña. non estaba que tuvo mala E o que suerte. hai que estar atentos a casa. Señores, señora.
Bueno, a ver si temos sorte desta vez. Punto, ¿no? Dos. Sí, Hola, moi boa tarde. hola, ¿Sabría decirme para que son os puntos? perdón, Si sabría decirme para que son os puntos. ¿qué puntos? Oh. Como se chama, perdoe? Marisa, Marisa, chamamos, son Pili Pampín, chamámola do programa Xuntos da Televisión de Galicia. Ai, se nos houberas contestado para o xamón de Xuntos, levabas un xamón maravilloso que estamos sorteando esta tarde. Claro. Marisa, pois non pasa nada. Oxalá teña sorte e che toque outro día, vale, cariño? vale, gracias. Sigue vendo Xuntos. Enchufa aí a televisión e conéctanos. Vale, pero ¿de qué programa es? ¿Qué programa es? Xuntos da Televisión de Galicia. O mellor programa que hai as fines de semana na TVG, Por Xuntos. suposto, faltaría máis. Un bico Pois moi bonita. ben. Vale, gracias. Chao, amor. Chao, boa Un tarde. biquiño. Rubén, Non a podido si non ser. ven Garbanciña por aí, logo intentámolo. Veña. Sí, Pili, Vamos. grande, non te desanimes, que eu teño non me intuición desanime. de que esta tarde o damos, Pili. Ojalá, Sí. ojalá, Rocío. Funciona algunha vez ou non? Pois moitas veces non, Alejandro, a verdade que non, pero Vamos bueno, veña, apañaos. imos a confiar, non? Mire, no, se o dades esperanza. non esta garabanciña, bueno, a ver se como se ve. Cala a boca que o millón ainda ven por Sí, aí, por sí, favor. como a sigamos mentando vai aparecer, esta muller aparece. O reto consiste en facer un rejo no mínimo tempo posible. Quen gañará? A mí me Pois gustaría nada. ver a Pili aí. Hai moito contacto físico. Pero sin problema ningún. Imos a publicar. Pasando, pero fantástico. Para min é un programa especial hoxe. A compañía é máis ou menos sempre a Bueno, mesma, é que pero tienes un o disfrutón. espírito hoxe é totalmente E ademais distinto. con esa paxarita que traes que ¿Verdad? dixeches, me queres saber como de guateque, non? Para levar a bailar. Home, teño unha asesora de imaxe que non vexo. Con esa pajarita ti ligarías nun guateque. Pois, Hombre, claro. bueno, teño outras cousas. Con para esos ligar. vale, ollos. perdón. Bueno, Outros ya que valores, estamos de Bueno, amigo, que me flipa, Pili, que a xente está motivadísima, Bueno, o ¿eh? premio debe ser terrible, porque mira que se descañitan aí Por para poñer os favor, rejos. 610-772255. Queremos seguir facendo este reto de xuntos. Efectivamente, de novo, se temos un Cambiamos Xuntos moi especial. Moi boa tarde, María Raíz. Se entera, Pili Bel. Quité artillería, todo que pilla la casa. O sea, que Está beso. guapísima, está Moito, guapísima. somos 60 hippies, Claro, ¿no? así un hippie guapo, delle moitas voltas a pañoleta, pa aquí, pa ali, como moitas voltas, por dixen, así, xa queda así. Ideal. É que hoxe no noso Cambiamos Xuntos non só imos a valorar, verdad, que encanta mellor unha canción dos 60, senón tamén María o look, non? A performance. Claro. Ides a valorar todo. Imos Sí, valorar todo. todo, Sí. todo. E o que Home. mellor o faga, le É, o que cambio, leva vale? cambio. Claro. O sea, ademais, é moi guai que o fagamos así hoxe, porque os 60 deron pa moito, a ver co que nos Totalmente. sorprenden. Claro, pode vir de todo, o sea, aquí Pili. Sí. Bueno, pois imos a empezar a Deseando, coñecer, por non? favor. Os nosos concursantes. Imos a ver a primeira concursante, chámase Ruth e ven de Milladoiro. Ruth, que nos vai a interpretar unha das cancións dun dos grupos pois máis coñecidos desa época de ABBA. Concretamente, Chiquitita. Ruth terá 1 minuto de tempo para convencer o xurado de que ela é a que merece ese cambio. Estás preparada, Ruth? Sí. ¡Tempo! Chiquitita, no hay que llorar. Las estrellas brillan ahí en lo alto. Otra vez vas a cantar y serás feliz como flores que florecen. Chiquitita, no se florcen. Las estrellas brillan ahí en lo alto. Otra vez vas a reír y serás feliz. Me guía, chiquitita. Otra vez quiero compartir
vos parece? Ben. Moi bonita esta canción, Unha ademais, canción preciosa. Que esta canción a min me pos unha canción de ABBA de Mamma Mía, entón eu xa, claro, xa empezo o favoritismo, non podo controlalo, claro. Ruth, ti estás contenta porque escolliches ABBA? Bueno, porque a vida hai que pasala sempre, a pesar das tristezas, hai que tirar para diante e pensar que cambiar o chip, eso que... Maravilloso. Moi Sí, ben, moi moi bien, primaveral, bonito, ves ben ese ademais. Pois nada, moita sorte. Gracias a vos. Agarda aí ao lado da mesa. Moi ben, moi boa estrea, tivemos. Empezamos forte, Empezamos forte. Pois nada, imos a coñecer o noso seguinte concursante. A ver por que nos canta 260. Ela chamase Mercedes e ven de Tordoia. Mercedes atrévese cun dos temas máis míticos desta década, interpretado por Fórmula Quinta. Eva María, estás preparada? Preparada. Tempo, música. Eva María se fue buscando el sol en la playa, con su maleta de piel y su bikini de rayas. Ella se marchó y sola me dejó recuerdos de su ausencia. Eva María se fue, recuerdos de su ausencia, con la menor indulgencia. Pasó las noches enteras mirando su fotografía. ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer si Eva María se fue? ¿Qué voy a hacer? ¿Qué voy a hacer? Bravo, bravísimo. Bueno, moi ben. A ver, Por Pili. favor, aquí tú é o que conta, Eso. sí, señor. E ademais Mercedes é de Tordoia, como son eu. E atrevémonos con todo, verdad, Mercedes? Aí está. Totalmente. Incluso co mesmo look, porque vides moi similar. Violetas, aí. Ti estás contenta? Moi contenta. Moi ben, Claro pois que a ver sí. se tes sorte. Agarda aí con Ruth, Mercedes. Grazas a ti. Agarda aí con Ruth. Bueno, que tarde temos por diante. Eu, se mo permiten os meus compañeiros, xurado, é que teño que preguntarlle algo a alguén do noso... Non me podo resistir. A ver, Dirá, Rocío. pois mira, a saudar a este rapaz. Hola, que tal? Moi boa tarde. Ti como te chamas? Adrián. Adrián, levántate, por favor. A min é que fascíname porque é que das un bo rollo. Adrián, a ver, é que ven moito de público o noso programa. E eu Sí, sei, a é que ver. non paras de bailar, tío, todo o programa. Non para nunca. A vida é un baile, a vida é un baile. Me encanta. Xa te ves. É un baile. É que é unha pasada. É que bailas todas as sabes. Todas. A veces non sei nin como bailar, pero a veces hai que tirar para diante, como se poida, Sí, é unha pasada. A ver, non sei se te vou meter nun compromiso. A ver. Estas son as cousiñas así improvisadas de xuntos. A ti apeteceríache concursar agora no Cambiamos? Non sei, o sea, ti atreverías a cantar algo dos 60, facer algún numeriño? Non sei, é que tanto Sí, bailar aquí, por que non bailar aquí no plató? Se algo cortiño, sí, non hai fallo, non hai problema. Pero... En serio? Bueno, pois a ver, compañeiros, preparamos de algo aquí, Adrián, vaste detrás do plató, preparaste un pouquiño, en un anaquiño vemoste bailar? Aquí. Sí? Veña, pois corre aí detrás do plató, xa está liado. Un momento, a xente, Total, Pili. maravillosa o noso público que nos ven todos os sábados e domingos aquí, pois son maravillosos. Dixo que sí, bueno, de seguido veremos a Adrián, a ver que se lle ocorre neste tempo. Bueno, imos a seguir coñecendo concursantes. Neste caso, Monse, que ven de Negreira. Benvida. Bueno, coloca ti o micro por aquí porque vou a liar, seguro. Bueno, Monse, ela ven de Negreira e vaise atrever... Cuidado, Monse. Pois cunha, si, mellor.
cunha canción tamén mítica desta década, a canción e a artista, porque estamos falando de Janet, Pili. Que me encanta, me encanta. Toda unha institución. Soy rebelde, estás preparada? Sí. Pois veña, música para Monse. Soy rebelde porque el mundo me ha hecho así, porque nadie me ha tratado con amor, porque nadie me ha querido nunca oír. Yo soy rebelde porque siempre sin razón me negaron todo aquello que perdí. Y me dieron solamente incomprensión. Y quisiera ser como el niño aquel, como el hombre aquel tan feliz. Y quisiera dar lo que hay en mí, todo aquello que... É que non me deixan cantar máis, se non cantaba. ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! ¡Qué bonito fixeche, Pili! Monse, canta genial, pero eu cambio a ti non cho facía porque estás guapísima. Está guapísima. Eu de verdad, eu de que te vexo tan guapa que eu cal... Bueno, ¿verdad? Si fora da canción pasaba Claro, xa. pero eu cambio a ti, eu qué penso bonita que... eran as modas, esos colores, esas sedas, eso todo, ¿verdad? Que era unha Sí. moda moi femenina e moi bonita. Os pantalóns Os acampanados. sí. Que agora volven, que agora É volven. que os ademais é que está desvalorando a canción, pero tamén se hai Tamén o necesidade look. de cambiar Claro, o non. obviamente, claro, ao final claro, estamos, claro. non cambiamos xuntos, sí que é verdade que é Exacto. unha edición especial, pero Claro, sí eu que das buscamos tres, pois a xente. min personalmente encantoume Monse, Claro. pero eu cambio a Monse non yo faría No, porque a vexo monísima. Porque igual las tropeamos. Cando unha xa é guapísima, claro, é máis complicado. Gracias. Monse, sempre un placer terte aí gracias a garda aí cos túas compañeiras, con Mercedes, con Ruth. Bueno, a verdade é que temos tres concursantes moi potentes, pero xa sabedes que engadimos aún máis. Adrián. Liamos a Adrián. bueno, claro. Compañeiros, está Adrián xa listo? Ah. Dime que sí. Bueno, Madre bueno. mía. Adrián, listo. Pode Dime haber que unha coloque o pé de sorpresa, micro, Eu coloque o pé de estou- micro, compañeiros. A mellor quero coller A ver, a man. dádeme, non, mellor non, vale, dime que mellor non alíe. Vale. mira, a ver, mira. dádeme unha pistiña, compañeiros, por que... Un aplauso para Pepe. Menos mal que Pepe vengo rescate. Menos mal. Pepe, Bueno, dádeme algunha pista, queres un cambio, compañeiros. Pepe? ¿Quieres cantar, Pepe? Pepe, outro que non precisa cambio. Lara, a ver, dádeme algunha pistiña. Por quen vai cantar Adrián? Podemos dicir algo mellor non? Contádeme, a ver. Buah. Por qué? Pero a Dime ver. que vai cantar por Elvis Presley. Bueno. Un aplauso para Adrián. Se me conoce, ¿eh? Non parece él, sí. Pero Aquí, dalle aí para arriba, aquí. a ver. Pero- Aí. Aí ven, aí. Ay, oh. Hello! Man, juntos Hello. en Spanish. In Galician. Esto es Spanish Show, Shoot the Show. Juntos. Together. welcome to the show. Ready? Ready, ready. ¡Música! Un día hubo una fiesta en una prisión. Ah. Un día hubo una fiesta en una prisión. Había una orquesta de la que hubo una orquesta no, rock and roll. Todo el mundo a bailar el rock and roll. Un gato que andaba en un saxofón y también un gato. Un día hubo una
cuate se puso a bailar el rock and roll. Mari tocaba, empezó a tocar y todos en la cárcel se puso a tocar. La tabla del baile se puso con... Vamos a ver. Non teño palabras. Hai que reconocer que tampouco lle damos tempo a ensayar. Foi chegar a encher as cousas. Elas xa viñan ca lección aprendida. Adrián, moi ben, Moi ben. Moi grande, Adrián. É que inglés... É que o inglés é traicionero. Di que sí, que sí. Sí, inglés non... Que sí, Adrián, que o fixeches fenomenal. Agarda aí, que non sei que te levas un cambio todavía, aparte do show. Agarda aí cas túas compañeiras, Adrián, porque claro... Baixa pa lipón ao lado, É que el só entende o inglés, Adrián. Bueno, un zapatillo non oi ben. Pero mira, Adrián é un artista, porque el chega aquí e fai no rir a todos. Exacto. Ese é o que merece. Ese é o arte. Claro que sí, Adrián. Sí. Bueno, vaya tarde complicada, Ose, a verdade, pero que de novo, María, tendes que escoller, que é moi complicado, a verdad, pero só podes facerlle o cambio a un. Eu, Adrián, deixou como está, Deixamos, por favor, deixou como está. Xa bastante cambio lle fixemos, te digo unha cousa. Ten unha cabellera. Pois eu que sei. Pois a ver, eu que sei. Mercedes gustame moito porque é de Tordoia, ela matouse toda. E fixo moi ben, pero eu que sei, o mellor como tamén vai o mellor cante, igual non o merece, non? Ti que dispiro? Pois é que estou entre Mercedes e a Ruth. Ruth. Eu o teño clarísimo. Sí, pois a ver, di aí, Belén. Veña, Belén, elige Que ti eu hoxe. teño o meu favoritismo, entón para mí é Ruth. ¡Oh! Bien, Ruth. Vente aquí conmigo, corazón. Ven, Ruth, Que ben, que alegría. Bueno, Aba deuche a Victoria, estás contenta? Sí, moito. Apetece un cambio? Sí, apeteceme un cambio, sí. Guai. Sí, apeteceme. Teño que espabilar xa. É hora. Ben positiva, non Sí, negativa. sí. Mas ten un tipito, ahora arreglo o pelo, isto deixámoslo xa. Esto vai ser un éxito seguro. Un éxito asegurado. Pues nada, Ruth, ponte en manos, como sempre, Vamos allá. da nosa fada María. E nada, de seguido vemos pues como te deixou de guapísima. Veña, un aplauso para María, para Ruth. Ale, que eu quería che preguntar, que estamos a falar dos 60, Sí. da chegada do Home á Lúa, Pili, que este home non sei que lle Hai Bueno, máis de unha na- lúa, Lucío, sí. Bueno, Hai pues, máis de un que chegou. Na lúa estaba. Bueno, pois hai moita xente que lembra ese momento como un acontecemento histórico, moito se fala dos millóns de espectadores que viron aquela noite de xullo de 1969, pero non sei se os galegos estaban para esas, Claro, é que cando falamos de cousas que pasaron nesta década, de fitos históricos, é que a chegada do Home á Lúa, rapaces. É que... Totalmente. Madre De que mía. ano? No 69. Non había nacido eu. Estabas a un ano, Pili. Non, a máis. Pero en televisión tamén era que importante, tivese en claro, tele. porque había moitos fogares que nesa época Claro, no, o sea, na miña casa non había televisión. No, bueno, eu, Sí? se cadra, Hasta espera. Carallo, Carmela! No, teñamos a ver. Teñamos unha Se vos parece... non sei, Belén, pero non sei nin se quero saber, digo, o sea, porque antes vimos aí que está pelexas, piques... O que se Madre estaban a mía. tirar patacas uns aos outros. Sí. Levamos a guerra aldea esta, Bueno, Sí, aldea non, sí. que Bueno, boiro, está que reto boiro. de asuntos. A ver que nos preguntan por aí. A ver, Que Pili, que cousiña? tiña unha curiosidade sobre ese Dille a Amada que ese cacho de chourizo que caeu, que lle pasaron ajo e botaba na pota, que daquela non se podía tirar, Amada. Que mira, que me din que tiramos ese cachiño de chourizo o lixo e que din, eso era pasarlle unha auguiña para dentro que non se podía desperdiciar. Tamén se podía pasar que o suelo freguei no hoxe. Non iba a fregar hoxe vindo a televisión á casa. Ai, que me leva nana de Xudas. A culpa foi miña. Foi túa. Non che digo eu que non sabedes máis que tirar. Hai que aproveitar todo.
Que gusto dá ver a Magda cociñar e Quino Plató, unha maravilla. Pois xa entraba ese repuliño con patacas e Sí, chouriño, qué bueno, A mí un pouco de estrés me estaba dando Magda, ¿Por qué? Porque non paraba, era unha banda sonora e non me estaba entrando a mitad das cousas. Bueno, Alejandro, que Magda muda non é. Pois iso. Muda non é. No, e se estades as dúas xuntas, eso xa é o Festival de Ortigueira. Bueno, pois non está mal, Moneco, o para ser o noso primeiro candidato, 1800 kilos, tranquilo. Ten unha cara de buiño. Aí está. Moi guapiño, que vos pareceu? Portugués, ademais, o sea, a min gustame, non sei, a min gustou, me parece moi bonito. É grande, é grande. No, grande, Estaba home. vendo aí o boi e dixen, ostras, grande. Pa 6 anos e medio que ten. Sí. Está ben mantido, Sí, sí. Ten porte, ten Carmela, como ves? Eu vexo moi ben, precioso. O único que os corniños nos ten alá moi ben feitos, pero o tipo é maravilloso. Fetiño, pobre. Ademais é moi Os bo, corniños tenos un pouquinho desviados e tal, pero... Ai, xa é perfeccionista aquí, Carmela. Porque, Está tirando aí o puntiño. Os cornos é moi importante que os teñan ben presentados. Bueno, pues mira, anotade aí ese 610772255 se queredes que o voso boi concurse aquí en Xuntos. E, por certo, falando de animais, se escoitades na casa esta sintonía... Por favor. El cuervo en la cárcava llega por la mañana y nos reúne a todos los del equipo para ver la naturaleza. Esto es el hombre y la tierra. Música Félix Rodríguez de la Fuente. Nada máis e nada menos. Pero además esta música, Antón García Abril, que era un grande músico sinfónico, foi tamén o compositor desa cabeceira, desa sintonía de Sor Citroën. Pam, para, baram, para, para, esa sintonía, increíble esa este home. voz de Félix Rodríguez de la Fuente, ese home que despertou neste país, neses anos, a conciencia ecolóxica. Que eu creo, Pili, que nos aseramos se foi un dos personaxes máis queridos da tele, ¿no? Da tele, por suposto, non me perdía ningún programa porque era todo expectación a ver a que animal iba a sorprendernos cada semana. De verdad que a verdad que cando dixeron que morrera nun accidente de avioneta, que tristeza. Porque además víase tan boa persoa, maravilloso. Menos mal que unha das fillas creo que lle quedou bastante legado e lucha moito por a través da súa fundación. Pero por que enganchaba tanto Félix? Un programa distinto. Tiña carisma. Sí. Era un home con carisma, sabía divulgar e eso foi o fundamental. Pero Pili, que queres intentar daros amón? Quero intentalo, Rocío, xa que non está Garbanciña hoxe e el Tania. Hombre, hai que aproveitar, vamos a intentalo porque este xamón é unha claro. pena que quede aquí, de verdad, que é unha tristura. Ai, nena, aí está o comité. O comité. É que quedará ahora, que Colle ya non aí, empezou. Pili, colle aí. Colle aí. ¿Sí? Boas tardes. Hola, ¿qué tal? Boa tarde. Señora Pili Pampín. Sí, Garbanciña, non estaba dormindo. Hombre. ¿Qué tal? Moi ben. ¿Qué Yo tamén tal? como a ti. Hoxe deixounos plantados. Hombre, porque teño un fillo a casar, muller. Está casando o fillo? Claro, Garbanzer Junior, claro. Ha de estar bonita. No, mandábamos unha foto do vestido porque xe puxen un rojo. Pero claro, traia. para cambiar un pouco do verde. Traia a foto o próximo día. É que? Vou ir mañán, que teño bolso. Hoxe non podemos facer garbanzos, que teño aquí o bolso dos cartos conmigo. Sí, sí, sí. Pero vou mañán con ese bote que temos, Pili, de 260 euros xa. Madre mía, mire, estarase poñendo morada de marisco, non? Bueno, marisco e albariño. Pois xa me parece, claro. Porque hai que pagar a boda do fillo e que non chore a xente. Claro. Bueno, usted siga atendendo aos invitados, non vai a quedar mal por 10 euros de máis, me entende? Botádeme moito de menos, Adiós, bonitilla, que vou dar un xamón esta tarde, xa verá. Suerte, vémonos mañán. Gracias, Garbanciña, mañán vente.
Vale, aí estarei. Adiós. Pa iso non é amorrada, Pa iso non é amarrada. Amarrada no, chica, que non nos invitou á boda do fillo. Ah, pois entonces é amarrada, tes razón, Ai, por Dios, non yo perdono, Ademais, no. que cajana que tiene que comprar unha Pamela, por A ver Dios. se siquiera nos trae os recuerdos estes da boda, que nos trae algo. Ai, que a mellor unha vacinilla con caramelos, cala a boca, xente... Bueno, que tal? Ai, Xa Dios sabes, mío. É que, Tania... A mí, se me trae un xamón como este, tamén me vale, Vale, ti sabes como é, non? Eu sei Para como que é. son os puntos... Para o xamón de xuntos. Estean moi atentos, por favor, que se non está Garbancilla podemos dar este xamón. Veña. Xa saben todos vostedes que solamente vamos a dar 5 tonos. O primeiro. Un tono, Tania. Un tono. Ai, a ver se o verás. 2 tonos. 2 tonos. Bueno, a ver, por favor, que estamos desexando dar o xamón. 4. Ai, que queda un. Os queda aquí o xamón. Ai, pensei que o collera. Non nos O interesa. contestador. No, co contestador non quero falar, No. que con máquinas... Xa dicía a miña abuela, eu con máquinas non falo. Pero vamos a... Hoxe vamos a aproveitar que non está Garbancilla, vou por outra Veña. chamada. 5 tonos. 5 tonos, a ver se temos sorte. Para que son os puntos para o xamón de xuntos. Facilísimo. É que é facilísimo. Estean bo atentos. Ai, que gana teño... Ai, está. O primeiro tono, veña. A ver se destai sorte, Gana ó. de meterlle un bocado. 2 tonos. Para que son os puntos. Para o xamón de xuntos. 3. Pillámonos a todos dormindo, o que? 5. Pois sinto moitísimo. Pois imos ter que comelo nós, Pili. Imos ter que comelo nós. Sinto unha verdabilidade. Vou falar... Pili, logo intentamos outra vez. Ti queres? Claro. Que joa, que agora xa quedei así un pouco tal. Eu quería dar o xamón. Eu tamén. Veña, Pili, Tania, sí, gracias. logo intentámoslo outra vez. Claro que sí. Un aplauso para a nosa Pili. Bueno, vos... Quiero ser artista, xuntos, o protagonista. Con peles farrapos, con tantos ser trapos, de estrella solista que fai suspirar. Xuntos, quiero ser famoso, xuntos, ser lo máis hermoso. Firmar talonario sobre ese escenario, pisar a diario alfombras de rosa. Xuntos, por favor, compréndeme, quiero ser artista. Queridísimo xurado, listos e preparados xa para comezar unha semana máis o noso concurso Xuntos Quero Ser Artista. Bueno, a ver que nos depara esta semana, que talentos visitan o noso programa. Estades contentos, con ganas, xurado primeiro, boa tarde. Contento, el corazón contento y lleno de alegría. Con ganas de empezar. Con ganas de empezar, Tania, a ti? Ai, eu moitísimas ganas de saber quen son os concursantes, Por claro. suposto. Eu tamén, rapaces. Benvido, Luis, que tal? Moi ben. Bueno, que fermoso lugar onde gravaches ese vídeo, non? Foi no Parque de Carballiño, onde vivo un Carballiño, sí? Ajá. O foi no gravar ali. Bueno, que ben, non? Que coñecemos Hola, tamén... Luis, boa tarde. Boas tardes. Eres feireante? Sí. Non podes traer un pouquiño polvo, home, que a estas Pois horas sí. entraba, Non me collía no coche, non me collía, se non traía Ay, por Dios. Avisamos que conta puntos para mañana. Tamén, eso, sí. Ademais, Sí, non sí. me dedico ao polvo, Ai, dedícome a outro tipo de ventas. Ah, bueno, perdón, como eras do Carballiño, Pero pensei bueno, que... feirante é igual, son igual, sí, sí, ¿verdad? Sí, bueno, estupendo. Gominola, palomita, algodón de azúcar Ay, típico de tamén toda a nos iba, vida. tamén nos gusta. Todo ese mundillo das festas. A min dirme gominola xa se me fan os ollos chiripitas. Pero bueno, se iso traigo vos polvo igual, mañán. Vale, Un gracias. poquinho. Luis, que nos vais a facer? Hoxe quería cantar un temiña que se titula Cántame un paso doble galego. Ai, coñecémolo ben, claro. sí, Ese é un sí, dos sí. clásicos temazos, Billy. Deseando escoitarche, Luis. Pues moitas gracias. Dale pa diante. Empezamos o grande, un aplauso. Gracias. Quisiera cantar en homenaje
os que están lonxe desta nación que os viu nacer, cos que un día calma ferida outros fiadeiros tiveron que coller. Levo moi dentro a imaxe aquela dunha mociña da emigración que dun día en terra estranía solicitoume con emoción. Abre as palmillas. Cántame un paso doble galego con airiño do noso país, eses aires da miña terriña que moi lonxe esa non sei vivir. Cántame un paso doble galego que morrendo estou de soledad. Cántame un paso doble galego, cántame un paso doble da terra que me trae a lembranzas do lar. Moitas gracias. Moi bien. Que chulo, que bonito, xurado. É un paso doble moi fermoso, moi bonito, nos encántanos. Moi ben, Luís, dedicas a cantar por tamén, por aí polas festas. Sí, Gústache? Pero ti faz de todo, entón. Pero como faz para ir a tocar? Abres o chiringuito, vendes gominolas e aparte tes aí... Se canto non teño feira, se teño feira... Pega tu micro, senón non te escoitamos ben. Digo que non, eu compagino, se teño feira non canto, se teño cante non fago feira. Pero podes cantar para vender tamén, podes Estou cantar. empezando, quero reanudar un poquinho máis no mundo do espectáculo, quero reanudar. Estou empezando, Pero pouco desde a logo pouco, que non pouco é a a primeira pouco. vez que estás nun plató de televisión porque eu vinche xa unha soltura, Notase. Un home Un poquinho por aí, polifacético. un poquinho. Claro, claro, eso notase, porque é que as táboas tamén se van collendo coa experiencia e notase que xa tes pois aí unha base, claro que sí. Arrancamos Moitos ao parabéns. grande, moita sorte. E nada, Gracias. corra aí detrás do escenario. Que asco me dá isto de impuntualidade. Quedamos ás 12, teño cita para 12 e xa van ser as... Ás 12, xa estou aquí. Desculpe que tuve un asuntiño tal que quedei un pouco tocado. Estabas a matar o porco, non te fode. Que sentido de humor ten vostede, Como non me quites esa man de encima, arremángote unha... Hostia. Hai que ver que carácter ten vostede, Juanmi, non? Bueno, carallo, que Juanmi? Que Juanmi? Juan Miguel. Juan e Miguel, os dous, que iso de Juanmi? Ben, pois Juanmi, deixaronme aquí o teu informe médico e resulta que lin que vostede xa tuvo algún que outro problema no seu aparello locomotor, chamémoslle así, non? Eu chamei César. Anda. César. E os dous amigos que están colgando ao lado, un é Kiko e outro é Coto, Matamoros, porque son gemelos. Anda, mira que original é vostede, Quere deixar de falarme como se tuvera 10 anos. Ben, unha cousiña, Juanmi. Quería preguntar por que vostede pediu cita vía carta. Non é porque lle teña medo médico ni nada, e non tiña mascarilla aquel día. Ah, bueno, pois vou lela para corroborar que efectivamente é vostede, vale? Con outro, bueno, Ben, hola, non se me levanta. Tachón, necesito, tachón, axuda, moitas gracias. No, gracias non puxe. Gracias non, vale. Ben, pois corroborado isto que tampouco era moi importante, non? Canto lle mide o seu César? Pero como, así ou para baixo? 12, 13? Quanto é o normal? O normal, 22, 24... Poña 7. 7. E medio. E medio. 8, un notable. Sí, 8, sí. moi ben, moi ben. E isto lles pasa desde fai canto? Anos? No, décadas. Décadas xa. E nunca buscou unha solución para iso? Bueno, ahora estou tomando Viagra cada 4 horas todos os días desde onte. Entón de nada. Nada, entón o que quere vostede é operar. Operación, moi Ten bien. preferencia por algún día? Ou... No. Pois o lunes? No. O martes? Tampouco. O mércores? Vamos domingo, O domingo, xusto iba a decir o domingo, domingo. Moi Pero ben. unha cousinha, vostede ten algún tipo de experiencia? Sí, por suposto. O porcentaxe de pacientes que saen con vida das miñas operacións é xa dun 20%. De feito, xustamente veño dunha operación, lamentablemente o paciente é o do 80%. Moi mala Cancélame esa sorte. cita, cancélame. Pero vostede non quere solucionar o Pero que non quero morrer, chaval. Bueno, pero lle podo dar outro remedio. Sente, ten que sair vostede a correr. No.
ten que sair vostede a camiñar. No. Ten que sair vostede da casa. No. Ten que facer algo. No. Bueno, pois os pasos da operación son os seguintes. Sí, Paso número 1, super importante, o casco de seguridade. Eu xo lemo de fama. Paso número 2, teño que facerlle unha circuncisión na punta do seu César cunha pistola como esta. Paso número 3, con moitísima delicadeza, coller un martillo en a punta. Mira, non sei de onde saliste ti, nin onde estudiaste, pero a mí non me... Eu non son así, Juan Miguel, isto é todo unha broma. É vostede unha persoa maravillosa. Mira, que te den por aí. Noraboa, Juan Miguel. Lucía Rodríguez, vamos a ver, temos que explicarlle a xente que non sabía que isto era unha cámara oculta, hombre, por favor. Chico, que me dixeron ali unha xente que ganei un programa. Sí, este é o premio, estamos en directo, pode saudar se quere. Que tal, Paco, cabrón? Pero unha cousiña, vas utilizar isto? No, o quere vostede ou... Sí, porque é que iso que a película que me contaste antes igual funciona, non é abaixo. Era unha broma, era unha broma, corta. Pero que vos son estos rapaces, os netos do Rosal. Aquí seguimos en Xuntos en directo. De verdad. Canto nos fan rir estos rapaces, para ver que ben eliximos os gañadores, Totalmente. Sí, un gusto telos aquí. Teñen un futuro maravilloso, Rocío. Un futuro maravilloso. Grazas por vir unha semana máis a facernos rir. Gracias. Que ben senta, verdade? Canto talento estamos a descubrir, Pili. Totalmente, é que aquí en Galicia temos moito talento, maravilloso talento, Rocío. Moi benvida, Lucía, como estás? Bueno, un poquinho nerviosa, pero bueno, ben. Nada, iso pasa enseguida. Bueno, Lucía, que nos contaba que era de Porriño, pero aí non estabas no Porriño. No, é verdad, aí estou en Ourense porque traballo ali. Entón, pois bueno, estou entre Porriño e Ourense, cando me cadra. Moi ben. Bueno, xurado, que? Lucía, quen te animou a vir ao programa? Pois miña nai, que sempre me anima todo, sempre está aí a tope comigo e ca música, pois animoume, pasoume, bueno, pois o contacto e pois animeime a presentarme. Gustaría che dedicarte a canción? Sí, gustaríame, ainda que, bueno, está complicado, porque entre o traballo e todo, compaxinalo é complicado, pero, bueno, claro que sería, bueno... En que traballabas, perdón? Eu traballo de educadora nun centro de menores. Estupendo. É que importante esas nais, Tania, sempre apoiando, Totalmente. Pois totalmente, porque eu teño que decir que cando entrei en Recantos, que foi como o meu trampolín para comezar a carreira, foi miña nai. O sea, foi miña nai. Se non fose por ela, dende logo, que o mellor hoxe non estaba aquí. Sí, eu a verdade que teño moita sorte niso, que tanto meus pais como miña avoa e todo, pois anímanme sempre moitísimo ca música, e bueno, iso é un placer. E os eles onde están? Quen? Eles, os teus pais, a túa nai, está véndote na casa? No, miña nai está aquí, está ca miña irmán, está meu pai na casa, está miña abuela e seguro que... Ai, as abuelas. Ai, as abuelas. Bueno, pues seguro que Yaizas está por ali con eles, seguro que están pues pendentes de verte, pendentes de ver a túa actuación. Moita sorte. Moitas gracias. E a disfrutalo moitísimo. Un aplauso. Moitas gracias. Llévate el miedo de cada uno de sus cabellos. Tiempo, hazle cariño a cada uno de sus recuerdos. Oh, amigo mío, vuelve, pasa por casa. Te espero siempre, te tormenta. Con todo arrasa, aunque nunca te lo digo, te he echado de menos y pongo el cielo de testigo, aunque
Lucía. Ai, moitas gracias. A relajarse Precioso. ahora, xa pasou. Nerviosa. Qué bonita voz para Moitas non gracias. dedicarte a cantar, o sea, profesionalmente. Supoño que na casa... Sempre que vou a casa, collo o altavoz, o micro e canto todo o rato Pois que tes podo. unha voz preciosa, Lucía, parabéns. Pois moitas gracias. Joa, eu estou, de verdade, teño os pelos de punta, emocionoume moitísimo como interpretaste a canción, o que transmitías mentras cantabas. Ti dicías que está complicado o mundo da música, claro que está complicado, pero si queres algo de verdade, para adiante. Pois moitísimas gracias. Tes moito futuro. Eu, Lucía, estou a pensar na túa boa que está na casa véndote, que ten que estar orgullosa pedazo neta que ten. Aplauso para Lucía, que o fixo espectacular. Aplausazo, Lucía, corre aí detrás do escenario. Aquí estamos xa con Antonio, benvido, moi boa tarde. Menudo set que se montou aí, Antonio, pro vídeo. Menudas vistas. O ladiño da casa está eso. Oh, qué bonito. A ver cando nos invitas. Cando cairades. Xa ves ca jaita na man, Antonio. Sempre con ela, sempre con ela. O a muller tamén, pero Vale, no, é esta acompáñame sempre. non soltar a jaita cando se quere pasar ben. Ai, Iso é verdade. É certo, é certo. Ti non ves a divertir, que mal pensado Nin a muller tampouco. Que va? Non ves a divertirte o programa? Sempre. Pois aí ventará, entón sí, señor. Antonio, jubilado do mar, non? Sí, toda a vida. E cando empezaste a tocar a gaita logo? Isto empecé con 9 anos, un grupo que lle chaman os de Marín. É un grupo moi antigo. Ahora existe, pero é pequeniño. Son 4 componentes. Empecé de pequeniño, pero despois marchei po mar e abandonei. Claro, a todo. traballar. E ahora retomaste outra E vez, non? retomei na jubilación. Moi Estou ben. jubilado. Me gusta, ¿eh? Ah, ya ves, veña, pois veña, Sí, queremos ver. Bonito, claro, que si retomando aficións. Pois nada, collo o micro. Sí, claro. Claro. Sofía de Álvaro Soler. Anda. En gaita. Na miña vida escoitei, vamos. Moi ben. Veña. Un aplauso para Antonio. Outra, dinlle por aquí Antonio, pero bueno, que xeito de por patas arriba o plato. Hai un pouco de nervios, a verdade. Madre mía,
pouquinho de nervios hai sempre. Eu pensei que ibas vivir cunha canción, bueno, Tradicional de Tradi. No, pois... Tiene moitas, así, moitas versións, moitas. Ai, pois moitas sí. cancións. Pero mi madriña. que este moderno, Vamos a ¿no? poñer de acuerdo a ver se podes vir mañán e escoitar outro tema. Sí, a mí gustaríame, Eu a verdade que non me esperaba para nada isto, Os da túa casa teñen que estar contentos contigo, ou Empezou non? por meu fillo. Dicíame sempre, tocas galegas, galegas, galegas. El A ver, modernizoute, busca non? algo aí moderno e tal. Aí empezou todo na Pero para pandemia. isto hai que ter Na moita pandemia, enerxía, Estando encerrados, sí. Home, claro. Era un aburrimiento continuo. Entonces, tropezábamos todos. Había que facer algo para entretenerse. Os veciños encantados, Bueno, claro. Me gusta moito. Porque os ensayos non teñen nada que ver con o resultado final. co resultado. Amigo, Cando estás ensayando é moi aburrido. Durante os ensaios que poñan uns tapóns e despois xa teñen a Isso é exclusividade. verdade. E o teu fillo toca gaita tamén? No, nada. Hai que meterlle o Ahora vicio aí. chora porque non quiso está pesaroso. Pois Antonio, eres a Felicidades. bomba, moita Moitas gracias. sorte e nada, corre aí o backstage e moita sorte. Que tal Antía, benvida? Bueno, Gracias. quen aparecía aí no vídeo animando? Miña nai. Anda. Que ben, Antía. Motivada, Que tal, Antía, como estás? Bueno, algo nerviosa, pero podía ser peor. Cantos aniños tes? 15. Onda, 15 aniños. Pero xa tes experiencia cantando, xa ganaste un concurso, Sí. xa te presentaste a outro, este é o teu terceiro concurso. Sí. Bueno, pois os nervios fora, que nos vas a cantar hoxe? Como una ola. Ai, que bonito, Ay, Rocío qué Jurado. bonito. Como Unha una das ola, grandes. Pili. Atreveste coa máis grande. Bueno, inténtase. Que ben, unha muller valente. Sí. Sí, señor. Deseando escoitarte. Gracias. Pois sí, Disfruta un moito. aplauso para Antía. Grabé tu nombre en mi barca, me hice por ti marinero para cruzar los mares, surcando los deseos. Fui tan feliz en tus brazos, fui tan feliz en tu puerto, que el corazón quedó preso de tu cuerpo y de tu piel. Como una ola tu amor llegó a mi vida, como una ola de fuerza desmedida, de espuma blanca y rumor de caracola, como una ola. Y me quedé contigo mar adentro, sin escuchar las voces en el viento, como una ola. Tu amor creció como una ola. Esta é das que se fai curta, rapaces? Realmente, eu dixen que siga. Fíxose moi curta, Antía, de verdad. Antía, de verdade que eres unha rapaza, tes 15 anos dixeches, non? Sí. Eres super afinada, vese que tamén hai un traballo detrás, porque estudias canto, non? Sí. Pero hai unha base xa, que talento xa o tes, así que eu animo che que sigas formándote, porque si cantas así con 15 anos, miña reina, non quero saber eu como vas a facer dentro dunhos anos, Que ben o fixeches, noraboa. Gracias. Pili. Eu vinte un pelín nerviosa, gustou moitísimo máis o estribillo co inicio, que o fixeches moi metódico, sabes? Grabé tu nombre en mi barco, sabes? Darlle un pouco máis de dulzura, de tal, pero claro, a veces os nervos xogan malas pasadas, pero estuvo correctísimo, afinadísimo nese sentido. Parabéns, Antía. Moi de acordo con Pili, pero eu dicir que gústame que a xuventude, porque tes 15 anos, elisa cancións das grandes da copla, como claro. Pili, como a Pantosa, Rocío Jurado, e que non quede no olvido. É un temazo, e ti vas polo mismo camiño de ser unha das grandes. Felicidades. Gracias. Noraboa, Antía. Sorte na final e corra aí o backstage. Bueno, pois aquí está Natalia, benvida.
Que ben acompañada estabas nese vídeo, non? Pégate o microño así para que te escoitemos ben. Era o teu can. Sí, era o meu can. Bueno, que riquiña. Natalia, que nos vas a facer? Pois nada, unha canción de Dime do 2003. Xa me janeaches, encántame ese Aquí, tema. o fan número 1 de Eurovisión, por Home. favor. Está un poquinho nerviosa. Eu vexo a tedes que animala un pouco. Sempre é unha primeira vez. Eu estou lendo aquí que cantaches varias veces en público, non? Sí, pero na tele non. Anda! Na tele non, é que... Bueno, Tranquila. Pues, relax. Imagínate que non estamos, que estás de paseo no prado co teu can. Somos amigos aí, nos. Imagínate que estás cantando a teu can. Olvídate da xente que está aquí. Vale. E adiante. Moitas gracias. Nada, Claro que bonita. sí, ti abstráete das cámaras de todo, ti métete aí no tema e a disfrutar, que para estos xuntos quero ser artista. Moitas gracias a todos. Veña, Natalia, un aplausiño para ti. Mar en calma en un atardecer y todo vuelve a ser como era entonces. Juego con la arena entre mis pies, dibujando sin querer tu nombre. ¿Cuántas veces te llamé en la noche? ¿Cuántas veces te busqué? Por mis recuerdos yo pierdo y no pierdo la fe. Dime qué es lo que puedo hacer, cómo te puedo tener en mi vida. Vamos a olvidar el ayer y a comenzar otra vez. Sin mentiras, dime qué es lo que puedo hacer, cómo te puedo tener en mi vida. Me han contado que tú estás igual y que te sientes mal como yo. No permitas que el orgullo sea quien decida por los dos. Porque tú sabes que te quiero y todo lo que dice no es verdad. Deja tus miedos, podemos, si quieres volverlo a intentar. Gracias. Bravísima, pero que gran estrella. A verdade que sí. Claro que sí. con Foi que unha máis- gran elección, a verdade. Que tal, Natalia? Xa eses nervios fora? Sí, claro, se pudera cantar a máis, pero... Só pucha pouco logo. Só pucha pouco. Claro, un minuto e medio. Pero entonces eso quere decir que disfrutaches, non? Sí. A pesar de estar nerviosa. Bueno, pues eso gústame. Natalia, que pensan na casa? Apóyante? Sí, a miña familia apóyame. Hasta me están vendo ahora mismo de Francia. ¡Anda! ¡Mándalle un saludo! Sauda a familia. Gracias por estar aquí un tempiño aquí conmigo para verme. Moitas gracias por perder uns segundos para verme. Graciñas. Que riquiña é. Non creo que hayan perdido tempo. Oye, encántame ese tema, como dicía, e creo que aínda que parezca que non, é complicado, porque é tan movido, tan rápido, que casi non podes coller ni aire. No aire, eso sí. Ti que tal? Eu ben. Ben? Sentiches que... Como sentiches que saiu? Bueno, podía salir un pouquiño mellor, pero é os nervios xogan malas pasadas. O importante que todos o pasamos aquí en grande con este temazo e contigo. Moitas gracias a vos todos, graciñas por todo. Grande, Natalia. Guapa. Vai, corre aí detrás do escenario a relaxarte. Ai. Xa non lembraba eu o comité. O comité, de verdad. Xa tardaba o comité. ¿Sí? ¡Sorpresa! ¡Ah! ¡Qué garabanciña! Non é comité. Hola. Pero ti non estabas de boda. Pero estamos quedando un programa precioso porque eu teño posto na boda. Amiga, que bajo polo menos a seguir unha tele. En serio? Esta garabanciña, Pili, esta que nos quere, pero eu Pili. veño cunha petición, Rocío. Que quere agora? Que? Que quere ahora no, Pili, que te estou escoitando. Xa sei. Resulta que na boda teño moitos seguidores de Pili. Mira, escoita. É que? Non que era? Claro, entonces, Eu ahora teño te que podías- marchar. Narvanciña. Que te podías cantarnos algo, Pili. Que outro día... Que cante. A ver, si pide garabanciña, Pili.
Mira, están reclamándote, Pili. Garbanciña, eu teño que marchar para actuar de verdad. Donde tú hoxe, Pili? Ai, pero veña cos seus invitados, que vou para Torres, para Vilamayor, para Miño, veña. Pero así quentas a voz xa, vas preparada. La parte de Galicia, Pili. Bueno, pois colledelo alza e ides. Vale, tenemos que cantar algo. Bueno. Que te merecio. Bueno, vale, Pili, vai canta polo seu, sí ou non? polo seu fillo, sí, muller, que logo. Pili, canta, Garbanciña. Gracias, Pili. Ben. Garbanciña, pásao ben. Atentos aí a tele na boda. Desesos de Garbanciña en Seral de Galicia son ordes porque Galicia quere escoitar a gran Pili Pampín, que está hasta aquí preparada no escenario. Un forte aplauso. Es el aire que respiro, es como un sueño escondido. Son revuelos de mi tierra que con la luna se encuentran dentro de mi corazón. Es un río de sentimientos, un camino de recuerdos. Son tristezas y alegrías que mi alma han dibujado el pincel de mi ilusión. Es mi razón de vivir, una locura sin fin, un equipaje que me hizo feliz. Noches que no olvidaré, donde el cariño encontré de todos los que me quieren y están en mi ser. Muero por la copla, lo diré mil veces. Ella me dio todo y todo le di. Muero por la copla, que lo sepa el mundo. Pase lo que pase, sigo estando aquí. Y es ella la que me hace volar como gaviota entre el fuego y el mar. ¡Vámonos, mi arma! ¡Eso! No puedo vivir sin ella, no he podido acostumbrarme. La solté un día de mi mano y vi como las estrellas me dejaron de alumbrar. Es mi razón de vivir, una locura sin fin, un equipaje que me hizo feliz. Noches que no le olvidaré, donde el cariño encontré de todos los que me quieren y están en mi ser. Muero por la copla, lo diré mil veces. Ella me dio todo y todo le di. Muero por la copla, que lo sepa el mundo. Pase lo que pase, sigo estando aquí. Y es ella la que me hace volar como gaviota entre el fuego y el mar. Muero por la copla, que lo sepa el mundo. Pase lo que pase, sigo estando aquí. Y es ella la que me hace volar como gaviota entre el fuego y el mar. Moitísimas gracias. Gracias. A ver si lle gustou a Garbanciña,
A ver si lle gustou a Garbanciña, compañera. gracias, amor. Buah, qué grande, Pili Pampín. Supoño que na boda estarán todos bailando, non? Pues eso espero, que Porque, pena claro, non ter aí esa cámara. reacción estará na boda, na casa, que Pili, hoxe arranca a xira, ademais. Hoxe arrancamos xira, Rocío, xa Buah. desexando, feliz, contenta. Estrenamos en Miño esta noite. Esta Estaremos noite en estás en Torres, Miño. en Vilamayor. Ás 12:30 da noite estamos aí dando Que dando sorte calla. teñen os de Mañán Miño. estaremos en Xuntos tamén, por suposto. Un aplauso para gran Pili Pampín, grande compañeira. Ay, Dios mío, de verdad, que temos aí a concursantes. Será o comité ou Será o comité ou Garbanciña? Garbanciña? Por que apostades? A ver. Sí? Buenas tardes. Ben, eu quería que foras ti. Ay, Dios mío, Pili, qué emocionada estoy. Ai, gracias, Garbanciña. Non estará emocionada polo champán, muller. No, é polo tema, Pili. Gracias. No. Bailouno usted? Hombre, estou cansada de bailar xa ainda son as 7 da tarde, Pili. Jasta pista hoxe, Estou gastando pista toda. Pois moitas gracias. Pili, Gracias, amor, espero que lle gustara. Pero mañán hai que ir traballar, o sea que non empine moito o codo. No, y ten cuidado ca festa, Sí, non Moita se suerte. preocupe, non se preocupe, que mañán a primeira hora xa estou aquí. Hombre, vémonos mañán. Adiós, Moitas mamá. gracias, Pili. Xa non vou á cama, xa quedo aquí na porta, hasta que veña usted. Hasta que o empate tamén. Ay, Garbanciña, pasa o ben, ai que te estás ablandando, Garbanciña. Bueno, Unha aperta. Guai, biquiños, ata mañá, Garbanciña. Bueno, que estamos xa coa nosa seguinte concursante, que a tiñamos aquí esquecida, Susi, benvida. Hola, boas tardes a todos. Que nos agasallaches ademais cun vídeo aí presentación que tivemos hasta acting inicial xa, Bueno, curreime un pouco, gracias a miña filla. Ah, era a tua filla. O que o grabou, sí, foi a Así, miña filla. Moi ben, moi ben. Aí a familia apoiándose. Que te chamamos? María Jesús ou Susi? Susi, ou Susiña, o que queirades. Pois venga, Susi, que máis corto. Susi, que nos vas a cantar? Ven a mí outra vez de Isabel Pantoja. Ai, xa me de... A mí Estou xa un me pouquinho de... nerviosa. Bueno, pues Pero nada. que sepades que isto é un soño para min. De onde ves, Susi? Veño de Placeres, Lourizán, cerquiña de Marín. Anda. Mira, e dis que é un desexo para ti isto, non? Un soño. Un soño, eso. É a primeira vez que estás nun plato de televisión? No, xa estuve en Quen canta aí, Quen anda aí, pero sigue sendo un soño. Claro. Súbome coas orquestas, sobre todo París de Noia, que me encanta, que me Oliver me dá o ánimo de subir, Lucha Veña, ainda me dicía outro día, claro. Increíble. Arturo de Satélites tamén me axuda moito, que o Que sepa. Tania, como a vexas na festa, mandas. Ai, non, eu a partir da hora que eu te vexo nunha festa. A ver si me sale como son eu na festa. A ver, Pues veña, ti pensa Ojalá. que nós somos o público da festa, vale? Vale, Veña, vou a dalo todo. dai aí. Que ven como nos gusta esto. Muchas Un gracias aplauso a para todos. Susi. Disfruta. Es cierto que me quieres, confiésalo. Ya sé que te hice daño, olvídalo. Sabes que estoy enamorada desde que te vi y que mis sueños cada noche me recuerdan y cada día más, y cada día más, y aún no comprendo cómo fue que te perdí. Ven a mí otra vez, ven a mí otra vez, necesito de ti. Ven a mí otra vez, que si no estás aquí yo no puedo vivir. Ese amor que sentimos es aún como un niño y no debe morir. Es preciso volver a empezar, es preciso volver. Ven a mí otra vez, ven a mí otra vez, necesito de ti. Ven a mí otra vez, que si no estás aquí yo no puedo vivir. Ese amor que sentimos es aún como un niño y no debe morir. Es preciso volver a empezar, es preciso volver. ¡Ole! Muchísimas gracias para todos.
De verdad, estou encantadísima dentro e fora, porque esa xente que está dentro que non se ve, sodes increíbles. Moitas gracias por esta oportunidade. Moitas gracias. Oportunidade a nosa de escoitarte aquí esta tarde en directo, Qué bonito, Susi, de verdad, wow. Porque ademais me gusta a mí a Pantoja esta canción fermosísima, ademais, e fixéchelo xa, tía, moi ben. Moitas gracias. É que a verdad non é só chegar aquí e soltar a canción, non, é a interpretación tamén. E ti estabas sentindo a canción e transmitíchenolo tanto que eu parecía que estaba eu aí sentando contigo. É que che xuro pola miña filla que está aí detrás, que é o máis grande que teño, que o corazón se me pon a 1000, a 3000. É unha pasada, e a veces esa emoción hai que contela, pero bueno, eu din o mellor de min para todos vos. Desde logo e que para o público moitísimas que sodes gracias. increíbles. Moitísimas gracias por vir aquí e a chegarnos o teu talento. Moitas gracias. Eu a miña pregunta é como unha voz así de perfecta, potente, como canta solamente así? Ai, pois cando vou á festa con París, ti tes que ir a cantar, aí tes que ser a artista contratada nas verbenas. Si ti superas que teño os veciños que me chaman a Pantoja, Pantojiña. Os veciños ven tolos. Mira, eu chego a miña casa, os waffles na ventana e a cantar. E si paso a de mañán, vades a flipar coa de mañán. Ai, mi madre. Puedes estar seguro. Ole. E si non paso, moitísimas gracias, volvo a repetir para todos vos, sodes grandes. Desde o principio hasta o final, sin vos non sería nada. Non seríamos nada, non. Increíble. Eu son fasa Esta presentadora con este tipazo guapísima, increíble, actitud, sodes increíbles. Oye, Susi, Moitas gracias. Susi, eu en nombre de todo o programa, pues, bueno decir moi en serio, en nombre de todo o programa quero darche as gracias porque pases ou non pases mañán, acabarnos de agradecer que podes estar aquí. Ojalá copiaran moitos de ti, que a veces marchan cabreados como a pipa dun indio, pero é o que hai. Moitas gracias. Si non te presentes a un concurso. Gracias. Vanme facer chorar, Pili. Moitas gracias. É que é verdad o que di Pili, é que eres maravillosa, sabes? En fin, que pases a mañá, queremos aquí moito máis. Corre detrás do escenario aí a pequeno marronciño para o xurado, porque a quen deixamos fora hoxe, Está complicado hoxe, Está complicado, Taniña? Mira, sempre dicimos Es que iba a o decirlo. talento, que vai subindo o talento. Non, é que esta terceira tempada, eu xa non sei, xa empezamos o primeiro día aquí arriba, xa non sei onde imos a parar. É que o equipo tampouco sei como fai, porque cada programa os talentos están máis iguales entre eles e para nós é dificilísimo. E digamos unha cousa, é iso que aquí Elvis non se presentou. Se non xa, que pase se non directo. xa, bueno, é que hoxe tivemos un cambiamos xuntos de alto voltaxe. Imos a recibir, se vos parece, a nosa María. Que tal, María? Como Moi foi a bien, cousa? Rocío. Hasta bailei un paso doble, Pili, cando cantaches. Sobrou un ese minuto. Pero douche tempo, Sí, sobrou un Migueliña. ese minuto. Ahora, cando xa tiña todo, digo, ¡buah! O sea, que moi ben. É que cada semana pomos o máis difícil. Máis difícil, Outra edición a pasada, esta que se os 60. Que pasará a semana que ven? Ah, non se sabe. Fantasía máis. Outra que fantasía. tal che foi con Ruth? A ver. Moi ben, Ruth É está que moi... ela viña con autoestima un pouco como baixa, Sí, non? sí, ela decía que ahora cos 50 que menopausia, pero vamos a ver, se é outra etapa da vida maravillosa, é o abanico e xa está, é cara adiante. Claro que sí. É cara adiante. É verdad. Non Claro que queda sí. outra. E quedou guapísima. Ahora non parece que ten 50, parece que ten 30. Madre mía. Non cos 50 son os novos que 40. Totalmente. 30. Pois nada, invitamos a Ruta Sí, que pase. venga. Veña, pois como sempre, baixamos luces aquí no plató, apagamos monitores, que xa saben que os nosos concursantes non teñen espello durante toda a tarde, fíanse de María, e imos a recibir no plató a Ruth. Wow. 30 de María de 20. 30 de 20, ¿verdad? Venga Que te vas a aquí, liar. venga que Ruth. Qué pasada, ¿estás nerviosa? Bueno, un poquito, pero estaba más antes cuando me subí al micro. Home, que cantar por aba aquí para xogarse o cambiamos, madre mía. Bueno, mira pro monitor que vai ser o teu espello. 7:29 minutos da tarde. Imos a coñecer a nova Ruth.
Ai, non lle des o flequiño para atrás, O flequiño para diante. Pero que... Que tal, Ruth? Ben, cambiadísima. Pero Moi que pasada, cambiada, ¿no? cambiada, Sí, verdad? color e todo. Que sí, pasada, sí, imos a lembrar como chegou Ruth. Mira, mira. Buah, que nada que ver. Genial. Pili. Non, para nada, sacouche 10 anos de enriba, nena. Sí, verdad? Madre mía. Y a mí encántame ese trociño de pelo máis Sí. longo aí diante que como que Estes mechóns. rompe un poquinho corte, non? Ademais, o máis claro hacia a cara, dá Sí. como máis luz, máis vida na cara. O rubio favorece moito. E además co Rubi fai máis xoven tamén. Moito máis. Estás moi moito. guapa. Está Gracias. guapa. Ti como te ves, Ruth? Non sei. Pues súper cambiada, estou, vamos, no nos reconozco, para nada. Pero veste ben que é o importante. Sí, Pues sí. ahora xa sabes, de aquí a bailar. Agora estaría como para unha rock edition, ¿no? Claro, Ah, sí, sí. tamén. Ten aí un rollo aí rockeriño moi guai, sí, sí. Pues nada, Genial, María, que faz moitísimas maravillas, gracias. filla. Eu pensei que iba a botar máis alto de alegría, pero bueno, creo que estás contenta, Estou, non? estou. É que É eres moderada, contida. é moderada. Eu son moi É tímida. moderada, é la serena. Ruth, onde vas a ir agora a disfrutar aí do look? Pois está pensando salir por aí a Sanxenxo aí. Estaba a- pensando, no. ¡Hombre! Con este look Hombre. tan maravilloso e tan... Claro, de fin de semana. O sea, genial. Con este tempo que temos, hai que salir. Claro hai que que sí. salir. Genial. María deixoute Claro. ideal. María, Gracias. grazas sempre. Moi Gracias, grazas, amor, Ruth, por gracias. participar. Bueno, pois xa chegou o momento máis temido, máis esperado da tarde, ese momento do veredicto. Xa estou con todos os concursantes que participaron aquí, dispostos a cumprir ese soño, a pasalo ben, que tamén é o importante. E agora, pois, a papeleta Pili, Tania e Rubén de todas as semanas hai que deixar a un deles fora, por moito que nos pese. Bueno, pois comezamos, se vos parece, con el, con este feirante polifacético que nos deixou abraiados a todos. Luís é o primeiro, Pili, ides a puntualo? Sí, vamos a puntualo. Perfecto, pois Tania. Luís, fixéchelo moi ben, pero sí que é certo, e falábamlo antes, de que esta terceira edición somos máis exixentes, hai moitísimo nivel, entón eu esta tarde, pola miña parte, vou dar un 6. Un 6? Luís, eu creo que a proba de lume para cando se canta Pasodoble galego é ver se Pili está a bailar. E Pili, mientras cantabas, estabas aquí a disfrutar. Eu digo, entonces, é que a cousa vai ben de Pasodoble. Ainda así, como decía Tania, hai moito nivel, vale? Entonces, 7 puntiños esta tarde da miña parte, vale? 7 puntos, Sí, é o que decimos sempre, somos máis quisquillosos, e claro, o nivel nesta terceira tempada está sendo bestial, estámoslo pasando fatal, pero temos que tomar unha determinación. Entonces eu esta tarde, Luís, vou dar un 7. Un 7 para Luís, 20 puntos. Imos xa con Lucía. Vades a puntuar a Lucía, Pili? Sí, vamos a puntuar a Lucía. Lucía, eu non teño moito que decirche, solamente que me deixaches pois ca boca aberta. Encantoume a túa actuación e non me imaginaba que tiñas o vozarrón que tes, de verdade. O gallá podes compaxinalo co teu traballo actual porque eres increíble. Un 10. A miña dúbida de apuntación ou non era sin puntuarte ou non. Era xa se pasarte así con pase directo porque estou abraiado con ese chorro e con esa decisión vocal. Porque a veces, aínda que teñas esa voz preparada, os nervios tiran todo o traballo polo chan. Entonces, como saiu perfectísimo, mira, 10 puntazos. 10 puntos, Pili. Eu teño que recoñecer como os meus compañeros que non deixaches abrallados, non sabíamos ese que tiñas ese chorro de voz, que ibas a tirar por esa clase de temas, pero deixástenos un pouco anonadados a todos, a verdad sea dita. Eu vou dar esta tarde un 9. 29 puntos, que felicidade. Muchísimas gracias, de verdad. Buah, que pasada, Imos con Antonio, Pili, ides a valoralo? Que dicir? Sí, vamos. Veña, Tania. Antonio, os teus veciños, aínda que ao principio nos ensaios estén así un pouco tal, o que teñen que estar é encantadísimos. Eu non
non me imaginaba que soando a canción de Sofía de repente iba a soar a gaita desa maneira. Tes unha enerxía, desprendes unha enerxía que de verdade que aquí nos plató puxéchenos a todos patas para arriba. Eu vou che dar un 9 porque me encantaches. 9! Eu, a verdade, empezaste... O primeiro, xamais escoitei en Galicia tocar cancións así actuais con esa forza facelo en directo. Logo, eu nótate que pode ser o novo no, porque xa pasas igual un poquinho andarás aí como Carlos Núñez, pero gustoume. O público estaba arriba entregado en pé. 9 puntiños. 9, Pili. Eu quedei abrallada, Antonio, de verdad. Cando che vin, xa che dixen antes que a gaita na man, pensei que nos ibas a tocar un tema tradicional. Che dixen antes que encantaríame verte mañán, a ver que nos traes, porque de hoxe nos encantaches os tres. Inda así, eu vou che dar esta tarde un 8. Un 8, 26 puntos. Madre mía, qué apretado está esto. Pues sí que había niveles, efectivamente. Imos con Antía, Pili o primeiro, e desavalorar a Antía, que se arrancou aquí pola jurado. Sí, vamos a valorar a Antía. Ben, Antía, decíasnos que tiñas 15 aniños, non? Súper afinada, de verdade que gustaríame, pois, un pouco que che decía a Pili, que foches aí un pouco correcta, sí, entón, que te soltes un pouquiño máis, que disfrutes máis da canción, pero de voz estás perfectísima. Tes unha voz súper, súper bonita. Eu vou che dar esta tarde un 8. Noraboa, fixéchelo moi ben. É que ten 15 aniños, está recén saída do cascarón e eu beso que vas a chegar moi lonxe. Igual, por las condicións da túa voz, que é unha voz moi lisera, moi limpiña, igual a copla, que tamén quedache ben, poder escoller unha canción que igual vaya máis a favor coa túa voz, vale? Para mellorar un poquinho e enseñarnos un poquinho por onde van as cousas. 7 puntos da miña parte, vale? Gracias. Ti dixe así, pero polo que vi no vídeo, polo que vi a actuación daqui de Antía, encanta a copla, verdad? Sí. Pois se che gusta a copla, tira para aí. Todo vai con ensayo, todo vai con experiencia. E tes 15 aniños, tampouco che vamos a pedir. Claro. Pero estuvo moi correcta e moi ben. Eu, pola miña parte, un tututu 7, Antía. 22 puntos para Antía. Buah, qué emocionante. Íbamos con Natalia, que se estrenaba en un plató de televisión esta tarde aquí en Xuntos, Pili, y desavalorar a Natalia. Sí, vamos a valorar a Natalia. Ben, Tania. Natalia, é a túa primeira vez en televisión, estabas nerviosa, pero aínda así, eu vinte bastante solta cas cámaras, movéndote polo escenario, como moi cómoda. Sí que é certo que houberon aí pois, unhas pequenas desafinacións, que eso pois, son os nervios, evidentemente, pero con experiencia sabrás como superarás todo iso, vale? Eu esta tarde vou che dar un 7. 7? Natalia, eu creo que na casa a avó, a familia, o can, todos están orgullosísimos de ti. Olvídate porque a que se ven aquí é a disfrutar. Tes 7 puntiños, vale? 7 puntos, Pili. Natalia, a mí apeteceme que veñas mañán a ver que nos traes. Un 7. 21 puntos para Natalia, que está aí emocionada. Buah, imos con Susi, a nosa pantojiña de Marín. Sí, vamos a valorar a Susi. Xa che dixo que sí. Tania. Susi, a mí impresionoume moitísimo a túa interpretación, a maneira na que te movías no escenario, dirixites a nós, ao público, ás cámaras, comíaste as cámaras. Eu vou che dar un 9 porque me encantaches. 9? Susi, eu a verdade sí que as miñas compañeiras igual non van a estar moi de acordo. Que mentira, que tes un 10, muller, como non vas a ter un 10? Susi, eu teño que decirche que xa che coñecía, non o quise decir antes para non... Pero esta faceta túa non. Conozco de estar de juerga, pero de cantar sí que non che coñecía. E quero decirche, miña nena, que me puxache los pelos de punta. Aparte de que debira concursar con 55 anos, con 2 dedos de frente. Entendes? Pois sí, pois con 2 dedos de frente, porque un concurso hai veces que se gana, outras veces se perde. E a xente que veña a concursar aquí, xa o digo aquí a partir de agora, desde Xuntos, si vedes que tendes mal perder, non vira a concursar. Está claro? Sí, pues lo siento. Presidenta. Porque a veces eu teño miña nai na casa, entendes? Xa non ten por que a xente estar acordándose de miña nai cando marcha daqui enfadada. Bueno, por suposto que quero que veñar mañán. Susi, un 9. Gracias. 9 puntos. Moitas gracias. Esto fai
28 puntos. Madre mía, como queda a cousa, que asustado todo. Temos que despedir a Luis. Que mágoa é o que obtivo menos puntuación. Grazas por vir, grazas a todos. Vémonos mañá. A vida mellor xuntos. Guai, ata mañá.